Ola, son Miriam Ríos e, convidaronme a explicar un pouquiño que para mí o galego, como persoa que estivo uns anos fora de Galicia, pois para mí o galego era algo representativo, sempre que podía mostrar palabras, pois neste caso as miñas compañeiras do equipo, do piso e demais, sempre aproveitaba. Para min o galego pois é fogar, é identidade, como di a miña palabra favorita en galego, que é morriña, que tamén a teño tatuada na pel, no brazo. Pois é eso, é nostalgia, botar de menos o que é parte de min como galega que son. Pois un poquiño, cando estaba en Tenerife, cada vez que escoitaba a alguén falar en galego, pois na miña faciana pois emerxía un sorriso moi grande, porque ao final pois recórdache iso, a túa xente, a túa casa, o teu fogar. Entón, para min, eso, o galego é moi importante. Sempre intentaba e intento, pois, as persoas que non son galegas, pois, mostrarlle un pouquiño como é o noso idioma.